Ola, que tal? Bueno, pois aquí estamos de novo e unha vez que vimos nun vídeo anterior o tipo de preguntas máis amplamente empregados, máis interesantes para os exames como son os de escolla múltiple, imos ver o resto de tipos de preguntas que veñen incluídas por defecto en Moodle e que, bueno, tamén poden resultar interesantes para determinados test formativos, autoevaluación, etc. A mellor non tanto para exames, pero, bueno, tamén se poderían incluir se se considera así, vale? Ben, imos empezar coa resposta curta, a resposta textual curta. Vamos a ver un exemplo deste tipo de pregunta, que é unha pregunta na que o alumno pues, debe escribir unha palabra ou unha frase curta, vale? Pode haber varias respostas posíveis, cada unha con unha cualificación diferente. Podemos facer que se distinga entre mayúsculas e minúsculas e podemos empregar o comodín o asterisco para utilizar como comodín para sustituir calquera carácter, de acuerdo? Entonces, podemos, por exemplo, en este caso preguntábamos como se chama a poetisa galega, o alumno debe respostar cun texto e, por exemplo, nos neste caso poñemos que calquera resposta que inclúa a palabra Rosalía con tilde valería un 100% e se non leva tilde, pois valería só un 50%. Calquera outra resposta, obviamente, sería incorrecta. Imos cara atrás e imos, por exemplo, facer unha visualización da pregunta. Por exemplo, aquí amosamos unha vista previa e vemos como sería, non? A pregunta, vemos que preguntaría así, se poñemos Rosalía Sentil, pois veremos que nos dá a mitade da pregunta, vale? A resposta correcta é Rosalía, xa nos di que se escribe con tilde. De acordo? Bueno, vamos a ver a segunda pregunta, o segundo tipo de pregunta, que sería unha pregunta numérica, de acordo? A pregunta numérica, pois, é como unha pregunta de resposta curta, a diferencia é que en vez de escribir un texto, pois se escribe un número e se permite que teña certo erro, vale? Por exemplo, neste caso, preguntamos polo ano de nacemento e xa indicamos que hai un marxe de erro de 5 anos, de acordo? Entón, aquí poñemos a resposta correcta sería esta, estaría perfecta se aclavamos. Se nos engañamos por 3 anos, un 75%, se nos engañamos por 5 anos, pois un 50%. Podemos ver un exemplo de como se amosaría esa pregunta, previsualizámola e vemos que, bueno, a diferencia que o alumno en vez de ingresar un texto ten que poñer un ano. Por exemplo, 1836 entregamos e finalizamos e nos di que a resposta correcta sería 1837, pero tería parte da puntuación, de acordo? Ben, imos ver unha pregunta calculada. Parécese de alguma maneira a pregunta de opción múltiple, pero a diferencia é que estaría máis na liña dunha numérica. Desde o punto de vista do alumno, hai pouco diferencia entre unha numérica e unha numérica calculada. A diferencia para nós é que podemos generar múltiples preguntas de xeito aleatorio empregando conxuntos de valores, vale? A diferencia sería que aquí, como igual que facíamos nas calculadas de escolla múltiple, empregamos as chaves para definir os comodíns, de acordo? Pois neste caso, cal é o produto de A por B, por exemplo, con 2 decimais. A resposta correcta sería, pois, directamente A por B, e iso valería, pois, un 100%. Podemos definir unha tolerancia e tamén cantos decimais vamos a pedir na resposta. E, ademais, aquí poderíamos incluso, pois, pedir o manexo de unidades, vale? Damos para atrás e vemos que, bueno, realmente hai pouca diferencia entre esta pregunta e a numérica desde o punto de vista do que ve o alumno, vale? A única diferencia que para nós é importante é que podemos generar varias preguntas deste tipo, numéricas, sempre cando se poida empregar unha fórmula, de acordo? Pois aquí poñeríamos 4,6 ou o que fose, pois diríamos que non, que a resposta que non é correcta, que a resposta correcta é 22,8, de acordo? Ben,
Outro tipo de pregunta é a de arrastrar e soltar marcadores, de acordo? Neste tipo de preguntas, aquí o que se require é que o alumno, pois, arrastre etiquetas de texto sobre unha zona de texto definida sobre unha imaxe de fondo, vale? Entón, aquí teríamos unha imaxe de fondo e vedes que definimos unha serie de zonas nas cuales se poderían ubicar esas palabras, vale? Aquí teríamos definido, como vedes, os marcadores, de acordo? E bastaría con crearlos sobre a pantalla. Aquí podemos definir zonas de solta, de acordo? E aquí podemos crear pois novas zonas de solta nas que engadir esos marcadores. Como se vería este tipo de pregunta? Pois, bueno, é bastante visual e veríase unha cousa así, vale? Entón, aquí poderíamos, como vedes, arrastrar, vale? Trataría de arrastrar ese redondeliño que aparece aí, de acordo, á zona de resposta donde queremos ubicar, vale? Entregamos e vemos que, bueno, neste caso a resposta é correcta, vale? Pechamos a previsualización e vamos agora á pregunta tipo ensayo. A pregunta tipo ensayo é realmente tamén moi interesante para empregar nos exames se queremos mesturar preguntas tipo test con que nos entreguen algún exercicio, por exemplo, en PDF. Vale? Incluso se aleatorizamos as preguntas, pois tamén poderíamos incluso ter exames aleatorios con preguntas de tipo ensayo. Vale? Unha pregunta tipo ensayo, pois xa digo, nos poníamos o texto da pregunta, pero vemos que podemos exixir na resposta un editor HTML, se queremos que nos respondan de xeito online, vale? Podemos indicar que a escritura de texto opcional e, por exemplo, exixir pois que haxa 1, 2 ou 3 anexos. Se queremos que sexan obligatorios, poñeríamos aquí, permitimos un archivo anexo e exiximos un archivo anexo. Aquí poñeríamos, por exemplo, o formato, vale? Por exemplo, poderíamos permitir ata 3, pero indicar que polo menos entreguen un, etc. O que teñen as preguntas de tipo ensaio é que, bueno, obviamente, neste caso non teñen unha cualificación asignada porque requiren que este tipo de entrega sexa revisada por un profesor e cualificada manualmente, de acordo? Pero, xa digo, é un tipo de pregunta interesante para mesturar se queremos, ademais de que o alumno faga unha parte tipo test do exame, pois que nos responda a varias preguntas escritas e que nos suba a solución en PDF, de acordo? Imos guardar e vamos a ver como sería a previsualización. Vamos aquí, damos ya vista previa e isto sería o que vería o alumno. O alumno podería escribir aquí calquera cousa, pero ademais podería engadir aquí os arquivos en PDF pois da solución do exame, vale? Ben, que máis preguntas nos quedan? Pois as de arrastrar e soltar, que tamén son, bueno, preguntas que poden resultar interesantes. Temos dous tipos, arrastrar e soltar sobre texto e arrastrar e soltar marcadores. Vamos a ver arrastrar e soltar sobre texto. Aquí son preguntas onde, como vedes, empregando corchetes, deixamos, serían os ocos, vale? Este tipo de pregunta, vemos que vamos, sería un texto, capital de Francia é, aí aparecería un oco, de acordo? E nos definimos aquí cales son os posibles ocos, vale? A resposta correcta da escolla 1 sería París, a resposta correcta da escolla 2 sería Torre Eiffel, e podemos agrupar os tipos de respostas, pois, en grupos, vale? Por exemplo, todos aqueles que, por exemplo, París, as capitales serían o grupo A, por exemplo, monumentos o grupo B, de tal xeito que aquí o que se amosaría para poder seleccionar serían todos os elementos do grupo A. Aquí os que se amosarían como a resposta correcta a dúas, pois amosaríanse todos os elementos do grupo B. Imos velo mediante unha previsualización porque entenderémoslo mellor, vale? Facemos unha vista previa e vedes ao que nos referimos, de acordo? Vedes que agora, claro, aquí poderíamos arrastrar calquera cuadrado, de acordo? Porque sería o grupo A, de acordo? E aquí poderíamos levar calquer elemento do grupo B. A correcta, porque así puxemos
era Torre Eiffel, de acordo? E aquí calquera pois do grupo C, por exemplo, de acordo? Vale, algo parecido son as preguntas de seleccionar as palabras que faltan. Esencialmente o que sería a construcción da pregunta é exactamente igual, a diferencia que en vez de arrastrar e soltar, aquí van a aparecer menús desplegables coas distintas opcións, pero esencialmente son moi parecidas, de acordo? Son moi parecidas ao tipo de pregunta. Imos vela como sería, pero xa digo que é bastante parecida. Vamos ver unha vista previa e vedes que, bueno, a idea é moi similar. O que pasa é que, bueno, en vez de arrastrar e soltar, pois aquí aparecenos un desplegable cos distintos grupos, grupo B e grupo C, de acordo? Así se faría. Ben, quédanos por ver tamén as preguntas de emparellamento. As preguntas de emparellamento son estas de aquí. Nestas preguntas de emparellamento requiren que o que se responda pois encasando correctamente unha lista de preguntas con unha lista de respostas, de acordo? Vedes aquí como sería a pregunta, vedes que trátase de emparellar, polo menos hai que proporcionar polo menos 2 preguntas e 3 respostas, de acordo? E podemos dar cantas respostas extras que iramos pois para que haxa maior dificultad. Por exemplo, Italia con Roma, Alemania con Berlín, Francia con París, Bonn, Dublín, podemos ir engadindo preguntas correctas. Xa digo, ten que haber, o lógico é que haxa algunha pregunta máis, algunha resposta máis que preguntas. E trátase de emparellar, neste caso, de acordo? É dicir, o que vai a ver o alumno, neste caso, é este tipo de pregunta, donde ten que emparellar Alemania con, e aquí aparecerían todas as respostas, e tería que escoller cal sería a correcta, vale? Por exemplo, neste caso Italia, neste caso Roma, neste caso París, e tería que ver si é correcto ou non é correcto. E por último, quédanos un tipo de pregunta que é a tipo close ou pregunta de resposta incorporada, que son, bueno, preguntas que nos permiten incorporar dentro dun texto preguntas de varios tipos, multiescolla, resposta curta, incorporadas dentro. Pero, bueno, la verdad que este tipo de preguntas requiere certa dificultade a hora de crealas, teñen bastante potencial, pero, bueno, como vedes, pois incorpóranse, teñen a súa propia sintaxe que hai que coñecer. Non nos vamos a meter nela. Se queredes profundizar neste tipo de preguntas, ahora vamos a ver como se verían. Se queredes profundizar delas, bueno, pois podedes ir a, como sempre tedes aquí na parte de abaixo, vale, o documento de axuda de Moodle para esta página. Entón, se lle dades, apareceríamos este mensaxe con ela. Tamén hai documentación en inglés. As preguntas tipo close son bastante populares e hai muitísima axuda de como crealas en internet, hai ferramentas incluso para crealas. Podes ver aquí como se amosaría, pues simplemente para que vexades cal é a idea, ¿no? Vamos a facer unha vista previa. Entonces, bueno, aquí tenemos preguntas de escoller, un menú desplegable, preguntas de encherocos, preguntas de resposta múltiple, organizadas verticalmente, horizontalmente, preguntas de verdadeiro ou falso, preguntas de resposta numérica. Temos moitas posibilidades. Por último, quedanos comentar un pequeno detalle relativo ás etiquetas. Cando estamos na páxina do banco onde se amosan todas as preguntas, do banco de preguntas, dende aquí podemos xestionar as etiquetas, vale? Védelo aquí, de acordo? Vemos que non teríamos ningún, e vemos que se trata dun cuadro de búsqueda. É dicir, cando aquí escribimos algo como tema, van nos aparecer todas as etiquetas que aparecen por tema, de acordo? E podemos escoller unha delas. Perfecto, por exemplo, tema 4. Pero se queremos engadir unha etiqueta que non se atopa entre no desplegable, por exemplo, tema 5, vedes que non aparece, sen suxestións, neste caso, habería que darlle Enter para que esa etiqueta sexa engadida á lista de etiquetas. Dámoslle a agardar os cambios e xa aparecerían esas etiquetas. Podemos tamén facelo, obviamente, dende a edición da pregunta, máis adiante ou en calquera momento, non ten por que ser no momento de creala. Vamos aquí a lista de etiquetas, pasa exactamente igual. Se tecleamos, van a aparecer distintas
etiquetas e podemos seleccionar unha, vale? Desde aquí tamén podemos eliminar etiquetas, por exemplo, a tema 5 de antes, a tema 1, de acordo? E deixar, por exemplo, esta. Fixemos que as etiquetas que vamos a guardar son as que aparecen aquí, e que isto é realmente un cuadro de búsqueda. Por tanto, se queremos engadir etiqueta, escribimos a etiqueta, por exemplo, capital, vale? E damos enter, con o cal engadiríamos etiqueta. Damos a guardar os cambios e aparecerían as etiquetas. Bueno, pois isto é todo por hoxe, deixámoslo aquí e vémonos no seguinte vídeo onde falaremos do análisis dos resultados dunhas probas unha vez realizadas. Ata outra!